A Xunta de Galicia destinará nos seus orzamentos do 2022 unha partida para mellorar e ampliar o Centro de Saúde de Moraña. O importe permitirá dotar o ambulatorio de espazos máis amplos e cómodos para mellorar a atención sanitaria da vila. Bueno, a verdade é que é unha reforma na que se van a invertir aproximadamente uns 220.000 euros, que, bueno, pues nunha reunión que tuve co presidente se había comprometido para que Moraña pues, contara con un centro máis moderno, e o que vai a ser é unha ampliación e reforma que xa estaba pues, dotada nos presupostos para o ano 2022 e que se iniciará no 2022. A actuación permitirá realizar as reformas que necesita o centro, crear unha nova consulta médica e ampliar diferentes salas como a de medicina, a de consultas e a polivalente. Entonces vais a dotar pois, de mellor funcionalidade, de incluso un aspecto pois máis renovado e bueno, que se vai a facer é que sea un centro pois máis moderno, acorde aos días en que estamos. A intervención permitirá a Moraña dispoñer dun centro médico adecuado ás necesidades actuais. Pois para Moraña, como decía, pois é unha actuación importante. Este centro ten aproximadamente 32 anos, é verdad que xa tuvo algunhas reformas, pero o que queremos é pois que sea un centro pois máis funcional, máis polivalente e pois moito mellor dotado. E quen máis notará esta mellora será a veciñanza. Bueno, pois van a contar con uns espacios máis amplios, pois máis acordes aos tempos que hai, pois con mellor accesibilidade e, bueno, pois vai a convertirse nun centro moderno. As obras comezarán ao longo do 2022. Segundo a data de inicio, a intervención podería rematarse no mesmo ano ou a principios do 2023.